en cuanto a esto galego, atopábamos na actualidade nun punto intermedio trascendental dendo punto de vista educativo. Despois de décadas, séculos, diría eu, dun modelo educativo profundamente segregador, onde aquelas persoas que non tiñan capacidades ou que non tiñan medios eran apartados do sistema educativo, tiñamos conseguido un sistema baseado na integración. A integración ten sido un logro, pero tiña unha eiva desde o punto de vista do seu postulado filosófico fundamental. E é que a integración o que conseguiu como reto é integrar, incluir na escola aqueles nenos que tiñan dificultades, que tiñan necesidades educativas especiais ou que tiñan calquer tipo de problema de aprendizaxe. Pero a integración non tiña calado a igualdade de dereitos. Os nenos temos conseguido que estén na escola, que asistan con normalidade á escola ordinaria, pero moitas veces non reciben esa atención educativa que merecen. O grande reto, polo tanto, era avanzar e pasar da integración ao enfoque inclusivo, que é un paso, é un avance moito maior. Incluye non entender as necesidades educativas especiais ou as dificultades de aprendizaxe como un problema que hai que atender, que existe máis recursos, que é un lastre para os demais, sino entender a diversidade como unha riqueza. Ese era o reto dos sistemas educativos actuais. Entender a diversidade como riqueza, como unha fonte de aprendizaxe para todos. Para os nenos que teñen problemas e para aqueles que teñen menos. Dende un punto de vista ademais, donde entendemos que todas as persoas en algún momento necesitamos apoios puntuais ou definitivos. Pois ben, en lugar de pasar da escola integradora á escola inclusiva, temos dado un tremendo paso atrás, volvendo á escola segregadora. Este é o grande paso atrás histórico e garrafal que se está a cometer neste momento. E acontece este efecto a través dunha política de recortes educativos que o que fai é precisamente cebarse en aquelas persoas que teñen máis dificultades. Dificultades para o aprendizaxe ou dificultades socioeconómicas que provocan esas dificultades de aprendizaxe. A reducción de profesorado se ceba fundamentalmente nos nenos que teñen máis dificultades, porque son os nenos que necesitan en algún momento un apoio dentro da aula, un apoio fora da aula, un grupo de diversificación curricular, un reforzo en algunha asignatura instrumental. E era o profesorado existente, ese profesorado que moitas veces non completaba horario e que o goberno galego eliminou, o que permitía facer esa atención, ese reforzo a maiores. Por lo tanto, ese foi o primeiro ataque e máis importante coa reducción de profesorado. O segundo elemento fundamental foi o desmantelamento da rede de apoio, a rede de orientación que existía nos centros educativos, que a través dos orientadores educativos, psicopedagogos, psicopedagogas, diseñaban procesos de intervención, protocolos de intervención para atender as dificultades do alumnado que tiña no seu centro. E iso, a desmantelamento da rede de orientación, está a facer e a provocar que fracasen os procedimentos e os protocolos que sí están contemplados no papel, pero que os docentes non poden levar á práctica por falta de medios. E hai un terceiro elemento que ten que ver co personal non especificamente educativo. Me refiro aos cuidadores que existen nos centros de ensino. E que era un apoio fundamental para o alumnado que tiña diversidade funcional e que precisaba axuda. Tanto moitas veces por culpa de que non controlaban esfínteres, por exemplo, necesitaban axuda para ir ao baño, axuda para poder desplazarse no propio centro, para poder levar a súa cadeira de rodas no traslado dunha aula a outra, e que agora mesmo, en moitos casos, se ven aparcados nos centros por falta de profesorado. Ese é un terceiro elemento que, dende o noso punto de vista, está a cometer unha injusticia dunhas dimensións insoportables para un sistema educativo que aspira a ser xusto. E finalmente, e xa remato, hai que salientar que o sistema educativo, outro dos seus grandes retos era incluir personal non docente, personal experto en traballo social, personal médico, como temos salientado desde o punto de vista da Alternativa Galega de Esquerda, que precisamente axude a recibir apoio a aqueles alumnos que de maneira puntual e definitiva necesitan tratamento médico. E ese tratamento médico, que ás veces é dar un medicamento que pode ser potencialmente peligroso ou incluso unha inxección vía intravenosa ou intramuscular, o ten que asumir o profesorado de maneira voluntaria ou os pais
cando poden ausentarse do traballo para dar ese tratamento. E iso é algo tremendamente grave. Non costa demasiado traballo a existencia de personal médico complementario. Na actualidade, a Consellería de Educación ten 9 ATS a disposición de máis de 200.000 alumnos e 2 auxiliares de clínica absolutamente insuficientes. Por lo tanto, hai que revertir estas políticas e por eso hemos apoyado esta iniciativa. Moitas gracias.